este segundo modelo. Como vedes aquí, se revolve todo o análise anterior. A claridade feliz dun suxeito proletario que ten propios intereses de clase, que a continuación entra na loita de clases e finalmente gana a batalla e impón a súa dictadura do proletariado, complícase extraordinariamente porque o que temos é unha visión radicalmente distinta. A clase non preexiste, sino que a clase é o resultado contingente de diversos factores causales. Hai unha ontoxénese, a clase prodúcese, estáse producindo na historia, non é algo dado ao comezo da historia, é o resultado dunha historia, pode ser un resultado exitoso ou fallido, pode callar nunha dirección ou noutra. Pero o importante é entender, que a clase segue sendo un factor determinante. Non podemos creer a perspectiva liberal de que o que temos é un mundo de individuos, de homo económicos, libres e iguais, que negocian en igualdade de condicións no mercado. Hai, por debaixo da esfera da circulación, esa pel de león política que nos cubre, hai debaixo a realidade triste de que a sociedade está dividida en clase e uns poucos teñen a propiedade dos medios de produción e todos os demais cómprenos vender a nosa forza de traballo a quen ten os medios de produción. Non hai outra. E esa tensión de clase é fundamental. Por qué? Porque a clase, evidentemente, aporta e achega intereses comuns e achega potencial de movilización. Pero que haxa potencial de movilización, a que haxa movilización, vai un treito ben longo e todo o que falta son precisamente estas 4 condicións que tenéis aquí esquematizadas neste gráfico 2 do paradigma da loita de clases. Para empezar, Marx comeza a distinguir claramente entre o que é a filosofía da historia, da sucesión dos modos de produción capitalista, e comeza a ver que cada modo de produción capitalista vai evoluindo a súa maneira, de tal xeito que hai residuos feudais, hai un capitalismo máis industrial, máis primitivo, aparece ese concepto de formación social. A formación social é un cabalgamento de diversos modos de producción. Pero se isto é así, aquela simplicidade feliz de burguesía e proletariado se nos complica. Aparece o que chamamos, primeiro punto, análise de clase. Aparece o modelo das 6 clases. Non 2 clases, 6, ni máis ni menos. Contemos brevemente. 1, burguesía. 2, proletariado. 3, pequeno burguesía. 4, campesinado. 5, lumpen proletariado. 6, a chamada así, casta bien de funcionarios públicos. Son 6 clases as que aparecen nos escritos políticos. E cada unha cos seus aqueles, co seu papel. E, por lo tanto, aquela simplicidade inicial se nos complica porque aquí o panorama é que cal é o papel que lle corresponde ás clases que non participan na confrontación central do capitalismo que é entre posuidores e non posuidores dos medios de produción. Pois iso que ten que elucidar e que lle obliga precisamente a pensar as clases crecementemente como actores políticos e non simplemente como un conxunto de personas que teñen as mismas condicións na relación de producción. En segundo lugar, se nos complica ainda máis o retrato, resulta que hai fraccións de clase. Resulta que iso da burguesía non nos vale, que é moi distinto os intereses da burguesía financiera da burguesía industrial. Intereses distintos, comportamento político radicalmente distinto. Do proletariado tamén observamos que según que tipo de proletariado, máis tradicional e artesanal, traballadores vinculados á construcción son distintos aos modernos traballadores industriais. A pequena burguesía depende de son intelectuais ou se son tendeiros. Iso nos complica, iso é unha clase di moito e non di nada. De tal maneira que outro dos elementos dos escritos políticos é que as clases aparecen non somente máis clases, senón fraccións de clase que xeneran contradicións e tensión internas. Non todos pensan igual, non todos se mobilizan por o mesmo, non todos van a apoiar as mesmas opcións políticas, nin moito menos. A burguesía, uns apoian os borbóns, outros orleanistas, hai diferencias que contan políticamente. Oiga, pero uns son da burguesía industrial e outros da burguesía financiera, e teñen un papel ben diferente en todos estes procesos. Outro elemento. Resulta que non tiñan patria. Aquí Marx comeza unha evolución da que non podo determe, pero quixera mencionar que son os seus escritos sobre Irlanda. Atento como estaba ao que iba a ser o fogar da revolución, Inglaterra, por suposto, é o país
máis desenvolvido industrialmente, hai máis proletariado industrial, topa proletariado industrial en París ou en Berlín, que será daquela unha fazaña, era casi como cando un guía buscaba burguesía nas cidades galegas. Pois hai un problema, en Irlanda comeza unha oscilación desde 1850, que entende que hai un apoio á causa nacional, pero de cuidado, lle di sempre aos irlandeses, vos sodes ante todo traballadores irlandeses. Non me veñades co proceso nacional, porque isto enturbia a loica de clases. O importante, di nos escritos dos anos 50, é que os obreiros irlandeses teñen que traballar da man os obreiros ingleses. Ainda que Inglaterra este oprimindo Irlanda, este colonizando, vendendo as terras, esmagando e reprimindo ao país. Importante a óptica de clase, co cal se a óptica de clase, señores, deixemos de lado as cuitas nacionais, porque todos sodes traballadores que supostamente non tedes patria. Claro, xa comeza a finais dos 50-60 a detectar uns problemas, que os irlandeses, como se morren de fame, entón, pues, lle roubaron as terras, uns emigran a Estados Unidos, como sabemos, pero outros emigran a Manchester e a Londres. E, claro, detecta que comeza unha certa retesía por parte da clase obreira inglesa que hoxe non se ven coñecida. Veñen de fora, teñen outra religión, veñen quitarnos o traballo, rebaixanos o salario porque son man de obra prove que non exixe, de tal maneira que a clase obreira inglesa reacciona. Esta perspectiva culmina nos escritos dos anos 70, onde entende que, desde logo, Gran Bretaña tiña as condicións de industrialización, as condicións maduras, pero se comeza a decir algo impensable na perspectiva anterior. Aquí hai condicións maduras do capitalismo, temos proletariado industrial, pero aquí falta paixón revolucionaria. Paixón, pero non estamos falando de termos ilustrados, non era a razón a que iba a mover o coñecemento das contradicións, que iso os socialistas utópicos, a paixón, a emoción, a injusticia. Pero o que máis grave é que comeza a detectar que a clase obreira finalmente non vai facer a revolución. E unha das razóns polas que non vai facer a revolución a clase obreira está profundamente extendida en dous bandos, os traballadores de procedencia irlandesa e os traballadores ingleses. E que a identidade nacional prevalece tanto nuns como noutros, e esa contradicción nacionalista de que os ingleses son antes ingleses que traballadores e os irlandeses antes irlandeses que traballadores, acaba para ele sendo unha lección. Resulta que a identidade proletaria, que vive un esquema clarísima que se imponía con toda a súa forza materialista, dá lugar precisamente a unha escisión entre nacionalistas ingleses obreiros e nacionalistas irlandeses obreiros. Se bloquea a revolución social. Pasa entón a decir, aquí a única solución para os obreiros ingleses que isto se rompa dunha vez, que haxa un Estado independente, que haxa unha federación, pero hai que desfacerse de Irlanda, non pola causa do dereito da autodeterminación, digamos así, sino que pola causa de que a clase obreira inglesa está extendida, porque a retesía unha clase empobrecida, con estas achegas de man de obra máis barata, pois xenera esa idea de unha diferencia de religión, unha diferencia de nación, non son dos nosos, veñen roubarnos os postos de traballo e veñen rebaixar os nosos salarios. Por tanto, a famosa identificación de clase indiscutiblemente superior á da nación sufre tamén un rotundo mentis á altura de 1800, dos anos 60, e xa é patente en súas cartas a Engels e a Asociación Internacional desde 1870. Outro elemento que quixera abordar aquí neste foro, que é moi pertinente, é o tema da loita de clases. A loita de clases na súa relación ca historia. Resulta que, como vedes no gráfico, a clase non é algo dado de antemano, non é o comezo do relato, senón que é o resultado contingente dunha movilización e dunha loita. Que quere dicir isto? Pois que a loita de clases non é a expresión dunha clase previamente dada e constituída na relación de producción, que a loita de clases é constitutiva, o conflito é constitutivo da clase. E xa do que di na loita de clases en Francia, por exemplo, xerando un adversario na loita contra o cal o partido da subversión
madurou convertíndose nun partido verdadeiramente revolucionario. Pero non tiñamos claro no esquema anterior que a revolución viña dada precisamente porque era inevitable, porque o capitalismo se derrumbaba, porque tiñamos o proletariado. Observemos que aquí se nos di claramente que é precisamente o antagonismo co adversario o que leva á constitución da clase. O conflicto é constitutivo. Pero non só o conflicto constitutivo da clase traballadora, é que mesmo a burguesía, que está extendida en intereses distintos de burguesía financiera e industrial, orleanistas e borbóns, resulta que da man do medo ao proletariado se vinculan nesa loita, non só se une o proletariado, e que para como a burguesía que parecía desunida se une no famoso partido da orde. E da maneira que, como vemos, a unidade de clase se fabrica precisamente non previamente, senón que se fabrica mediante o antagonismo político. A loita de clases é constitutiva, non meramente expresiva. Isto que subliña constantemente de autoconstitución, sempre o seu vocabulario alemán grandioso, ser estético, autofacerse, a clase se autofai como na loita. Isto, por dentro, é o que moitos anos máis tarde, no século XX, toda a historiografía da clase obreira, verdade, Stedman Jones, Thompson, na súa esa historia, a clase constitutiva, é un acontecer, é un proceso histórico, non é unha cousa, un obxecto. E Thompson non é unha cousa, non que thing, é happening, é un acontecer. É algo que se fragua na historia, no desenvolvemento, nas loitas, non é algo que ven dado por aquela matriz non chama das relacións de producción. Observade como cambia a diagnose e a análise. Mesmo, de toda esta perspectiva das clases, cando analiza a comuna, fala, pois este é o goberno dos traballadores, pero a continuación observa a comuna de París, en 1971, ali traballadores poucos, ali había traballadores industriais, é dicir, ali había obreiros da construcción, obreiros do metal, un traballador industrial, moitísimos intelectuais, e para colmo, había estudiantes. En 1970 hai a irrupción dos estudiantes no escenario político europeo. A clase traballadora tenemos que ampliar desde o momento en que Marx vamos a adoptar dos posicións aos historiadores clásicos, enumerar, facer un elenco e dicir que poucos traballadores había. Isto realmente non é a clase traballadora, isto é o povo. Ou ben podemos dicir, non tal, é que a clase traballadora, como vamos a Thompson, Stedman Jones, etc., se construe de xeito plural, con linguaxes de clase, que nos diría Stedman, justamente a través de, pasando artesanos, acumulando, o importante é a causa política que vincula. Non unha índole demográfica e unha relación de produción, non a ubicación no centro de traballo, sino a causa obreira, o movimento obreiro. E se reemplaza esa dimensión previamente dada nas relacións de produción pola produción política da clase. En segundo lugar, e xa vou avanzando, hai unha frase moitas impresionantes do 18 de primario, texto de obligatoria lectura, e que o recomendo encarecidamente, por certo, tamén como manifesto comunista, un texto vibrante, todas as súas simplificacións da época, de unha diagnose sobre a globalización do capitalismo, realmente dunha lucidez extraordinaria. No momento do capitalismo non existía por ningún, mal existía por ningún. Pero sabemos o que nos di breve análise dunha frase sobre que pasamos literariamente. E os seres humanos, conocida, fan a súa propia historia, pero non a fan libremente, en circunstancias libremente elixidas, senón en circunstancias atopadas, dadas, herdadas. A tradición das xeracións mortas pesa como unha lousa sobre o cerebro dos novos. Aquí temos moito contigo deste novo Marx. Vou destacar brevemente 4 elementos. En primeiro lugar, os seres humanos fan a súa propia historia. Fan. Pero este facer, claro, nada ten que ver con esa fazaña da vontade, ca libertade, ca acción libre, a libre vontade. A
nada que ver con Vico e a historia libre de autores libres. Facer a historia, pero a historia faise, punto número 1, traballosamente. Como? Porque se vai en condicións que son dadas, é dicir, o produto de xeracións anteriores. Desas condicións está, desde logo, a pertenza a unha clase. Non somos individuos loitando cada quen por sair adiante. A voluntade liberal, moito máis neoliberal, nos predica unha outra vez, como económicos, cada quen no seu. Estamos escritos nunha clase. Eso xenera intereses e genera un potencial de movilización se sabemos quen. Pero, ao menos, non creer que somos individuos libres e hallados como económicos competitivos da man dun individualismo posesivo que nos separa a un de outros competitivos. Pero que as condicións se entende que veñen dadas por unha parte, pero que son condicións transformadas. É dicir, que o ser humano non só non é inteiramente libre. É dicir, non, pero está condicionado, sí, pero que esas condicións son veñen dadas e hai que estudadas na súa construcción e, ademais, son transformadas, por súa vez, polos seres humanos. Se transforma. A condición da súa actividade, a súa vez, son producidas por esa autoactivación. É dicir, que somos debedores, pero por que tempo producimos, esas son froito dos seres humanos, nos interrelacionamos con outros seres humanos, é un proceso complexísimo. Tan complexo, que mesmo se nos di a tradición das xeracións mortas, é dicir, a tradición. Non o modo de produción feudal ou capitalista, a tradición, é dicir, a cultura, os legados ideolóxicos e institucionais. Non sabemos a complexidade de análise que se nos pasa desapercibido. Isto é a superestructura famosa, por certo, que máis non utiliza ese concepto. Porque fala de edificios, que se traduciu a vulgata marxista-stalinista que